Este domingo volveremos a atrasar o reloxo unha hora para entrar no horario de inverno, pero cada vez hai máis xente que preferiría parar de facer esa modificación horaria, unha opción que o goberno xa puxo sobre a mesa. O cambio de hora está cada vez máis cerca coa chegada do fin do mes de outubro. O reloxo atrasarase unha hora para dar entrada ao horario de inverno, pero segundo parece, hai opinións dispares e hai quen prefire o horario que temos agora. A de verán, na que estamos, pois esta está ben xa. E por que? Pois porque me sinto ben, porque xa teña a miña hora de levantarme e de deitarme, por todo, e non lle rompen a cabeza aos jubilados. Pero tamén hai quen o prefire de inverno, asegurando que teríamos que estar á par de Portugal. Pois quizás o de inverno. Por que? Porque se adopta adecuase mellor ao clima. Porque es horrible levantarte de noche, acostarte de noche, vivir de noche, todo de noche. Entonces yo comprendo que el resto del país vale, pero nosotros tenemos que tener la hora de Portugal o de Inglaterra, que es la misma. A maioría dos consultados apoian a proposta do goberno de poñer fin aos cambios de hora. Argumentan que é unha perda de tempo e que sería máis cómodo deixar de facelo, polo que lles parece unha moi boa idea. Estupendo, maravilloso, hai máis que facer que eso. Bueno, yo encantada, aparte de que es un rollo, pues encantada de la vida. Lo que facilite la vida, eso. Aínda que tamén hai a quen lle resulta indiferente o cambio horario. Dame igual. Sí, estou acostumbrado xa a facelo, entón non é algo que me preocupe moito. Mentre se debate sobre a decisión definitiva, esta fin de semana toca lembrar que o cambio de hora é inminente e ás 3 da madrugada do domingo serán as 2 da madrugada.